Ano tras ano, o Castes de Vila García segue expandíndose. A sétima edición desta Feira Independente do Viño vaise celebrar do 22 ao 24 de novembro, este ano coa implicación de máis dun cento de adegas. Este ano chegaremos ás 100 e pouco, donde intentaremos dar relevancia, de alguma maneira, ás mellores bodegas que o mellor aquí, en Galicia, tristemente, o mellor non as coñecemos, pero fora dan moi bo moi boa imaxe de Galicia. Pero a gran novidade deste ano é a creación dun subevento, Castes de Musical, con propostas como de Pedro, Belaco, Catuxa Salón ou de Agapornis. Púxese toda a carne no asador, bueno, penso que se fixe un plantel, de alguma maneira, para intentar facer un aperturismo á cultura do viño, á xente máis nova, xente que o mellor non estaría tan inmiscuida no mundo do viño. Neste caso é puramente un festival de viño e música. Na presentación de edición deste ano participaron todas as administracións colaboradoras, dende o Concello de Vila García salientan a expansión que está a vivir Castes. E agora, para que veamos a evolución deste Castes, nada máis e nada menos que para esta edición do Castes van a ser necesarias 4 instalacións municipais, 6 ou 7 departamentos municipais tamén botando unha man, e, por suposto, o impulso e o apoio das administracións e de seguro que tamén algún patrocinador. Tamén colaboran a Xunta a través de Turismo de Galicia e a Deputación de Pontevedra. Ambas administracións coinciden en que esta cita é unha boa ferramenta desestacionalizadora para a comarca, así como para a promoción do sector. Tratas unha feira que dinamiza a actividade económica non só en Vila García, senón tamén na comarca, desestacionaliza o turismo, algo sumamente importante, e logo que é unha feira que tende pontes entre os produtores, os consumidores e os clientes particulares. Castes, como acontecemento, nos axuda a promocionar todo este mundo do enoturismo e, sobre todo, nun nivel moi alto, porque hai que ter en conta que esta feira ten un carácter internacional, con máis de 100 participantes alrededor dela. A programación completa do Castes 2024 poderase consultar en breve a través da súa páxina web.